A reunión do Comité Clínico marcará as celebracións que os concellos e ocio nocturno teñen previstas para fin de ano. Algúns gobernos locais, ante o incremento de casos activos, xa decidiron cancelar actos como as cabalgatas de Reis. Outros están pendentes das novas medidas que poida impoñer a Xunta. O que estamos esperando hoxe pois é que as decisións ou as conclusións ás que chegue o Comité Sanitario para ver pois si se van a seguir desenrolando pois estas épocas de Nadal como tiñamos previsto, porque todos os alcaldes e alcaldesas están traballando na súa cabeza con os protocolos sanitarios, todas as actividades que se están realizando veñen marcadas con os protocolos, ou se realmente pois hai que tomar algunha decisión máis drástica. A marxe da decisión que tome a Xunta, dende os concellos mostran a súa preocupación polo aumento de casos activos. En vilas como Vilagarcía rexistran o seu máximo de contaxios en toda a pandemia. Dende logo a situación é preocupante. É preocupante porque neste caso no noso concello, por ceñirme a Vilagarcía, pois os datos de hoxe son 300, se non lembro mal o número exacto, son 369 persoas. Nunca, ningunha das oleadas, das olas que tivemos na pandemia, chegamos a ese número de casos activos. A preocupación aumenta dende os gobernos locais ao chegar a esta situación nunhas datas tan sinaladas. De cara a fin de ano, os concellos piden á veciñanza que non se relaxe e que tome todas as medidas. Pasamos a noite boa, ora toca fin de año, son momentos nos que estamos acostumbrados a interactuar, a relacionarnos con nosos seres queridos, e o que se nos está pedindo, pois, dende logo, é un esforzo importante. Nos queda pedir evidentemente a todos e todos seguro que en algún momento pois nos relaxamos demais e que non baixemos a guardia porque isto non rematou, a proba nos está dando polo número de casos que estamos tendo que temos que tratar de extremar as precaucións. A situación é similar no ocio nocturno e nas asociacións que teñen programadas bailes para fin de ano. A discoteca Canelas en Portonovo e o Gato Negro de Vilagarcía son algúns dos que xa anunciaron a cancelación dos seus eventos. O resto están pendentes das posibles novas normas que poida impoñer a Xunta.